Varios incendios forestais permanecen activos en Galicia. Iniciáronse durante as fortes treboadas que caeron en prácticamente todo o territorio. Os raios son a causa máis probable de todos eles. No Concello lugués de Ribas de Sil declarouse pola noite a situación 2 pola proximidade á aldea de Chenzas. A súa evolución favorable permitiu desactivar a emerxencia. Tamén evolucionan ben os incendios de Vimianzo e Laxe que uníronse nun só. Dicía que iba un coche a 200 por hora. Empezou a subir o lume para arriba e viñeron de seguida, O sea, que hai que reconocer que viñeron pronto, pero claro, complicouse. O vento levábamoslo moi ben e cambiounos o vento hacia o leste e foi cando nos saltou, arrimouse ao pueblo, amenazouno bastante. Esta tarde volvemos ter avisos por treboadas, centrados sobre todo na Mariña. Isto cando aínda non nos repomos das consecuencias dos raios caídos. Así deixou a igrexa de San Paio de Trado, en Pontedeva. A máis, a intensa chuvia coouse nalgún vagón de tren e mesmo obrigou tamén a suspender algúns concertos. Iso aquí, saúdos, boas tardes, porque do incendio de Almería chegan boas novas. Dase xa por estabilizado. Nuño Alonso. Si, co perímetro acotado e cercado, os lapas xa non avanzan máis e o incendio de Los Gallardos dase por estabilizado tras queimar máis de 7.000 hectáreas. Efectivos da UME e dos servizos de extinción andaluces continuarán traballando para refriar puntos quentes e avanzar cara á extinción definitiva das lapas. As boas novas esténdense tamén aos máis de 1.000 desaloxados que permanecían lonxe dos seus domicilios porque poderán retornar ao longo da xornada paulatinamente ás súas vivendas. Estabilización del incendio, que significa incendio perimetrado y acotado sin peligro de llama. Afortunadamente las condiciones meteorológicas de la noche han sido sumamente positivas y sumado al esfuerzo colectivo de todos los cuerpos que están trabajando, de todos los efectivos, han conseguido algo que me parece fundamental. Así resoaban hoxe as rúas de Ortigueira, o seu festival máis internacional, o do mundo celta, segue case 50 anos despois, atraendo milleiros de persoas de todo o mundo. Esta mañá asistimos ao tradicional desfile de bandas de gaitas. En este telexornal abrimos a fiestra para chegármonos á casa de Rosalía de Castro. Durante toda esta xornada pódese acceder de balde á Casa Museo da Escritora para un evento con moitas actividades, todas ao redor dunha das grandes escritoras galegas. Logo vemos máis detalles. Comezamos coa situación dos incendios en Galicia. Arestora permanece activo un lume no Concello lugués de Ribas de Sil, que xa calcinou máis de 100 hectáreas. As lapas comezaron por un raio e obrigaron a decretar a situación 2 durante a noite pola proximidade á aldea de Chenzas. Como hasta abaixo caiu, entonces xa empezou nun plis-plas e subiu hasta aquí o camiño que hai ali que pasaba. Josefa Mosanos, onde viron caer o raio, pasaban das 6:30 da tarde cando estes veciños de Soutordei alertaban do lume. Xa marchábamos ao mismo momento de caer o raio, porque o vimos caer. Pero mira, parecía que iba un coche a 200 por hora. Empezou a subir o lume para arriba e viñeron de seguida, O sea, que hai que reconocer que viñeron pronto, pero claro, complicouse. Ao momento xa empezou ademais a ir nun círculo, expandiuse para todos os sitios e non... A orografía do terreo con fortes pendentes e o vento cambiante complicaron os traballos de extinción e obrigaron a activar a situación 2 pola proximidade das lapas á aldea de Chenzas. Foi un cambio de vento, levábamoslo moi ben e cambiounos o vento hacia o leste e foi cando nos saltou, arrimouse ao pueblo, amenazouno bastante. Trátase dunha aldea deshabitada onde só acoden algúns veciños polo día para cuidar animais, ningún sufriu dano. O vento trouxo todo o lume para aquí e, afortunadamente había aquí medios de extinción para protexer as casas. Se pode ver como o lume chegou a pé das casas, pero, afortunadamente non temos que lamentar ningún desperfecto importante máis alá de que o monte se queimara. Desactivada a situación 2, esta mañá os traballos centrábanse en perimetrar o lume. O que se está facendo é repasar o perímetro, non todo se pode mecanizar con maquinaria pesada. Estamos nunha zona de elevadísima pendente, de zonas que ademais ten moita dificultade por pedregosidade. Entón o que vamos a intentar é repasar todo con maquinaria pesada e o que non estamos facendo unha contra por unha estrada que vai pegado á vía e ao río Sil. Medios terrestres e aéreos traballan na extinción deste incendio que xa calcinou 100 hectáreas.
O fume enturba o aire en Laxe, onde os equipos de emerxencia traballan na extinción dun incendio que se declarou preto dos Penedos, unha zona de gran valor xeomorfolóxico. A tormenta eléctrica sorprendeu os veciños da parroquia de Nande pasadas as 8 da tarde donte. O lume comezou tras a tronada nun ambiente seco e de temperaturas altas. As lapas chegaron a aproximarse á igrexa gótica de San Simón. Se ouvi os raios por aí, empezou o lume no monte e pouco máis. E por eso, 8:30, 9 da noite, empezou a arder, pero saí para atrás do monte de Viqueira. Hai unha meleza por aí condenada, anduveron aí apagando, que se notaba que había xente no monte e tal, pero despois non foron capaces de controlar e baixou casi hasta aquí a iglesia de San Simón. Sentinte que iba a arder todo, e que non quedaba nada. Depois, máis tarde, fomos ver a ventana e bien que non había fume, e dixo, bueno, chegaron a conseguir controlado, pero seguro que quedou algo negativo. Como está moi seco, pois vai traballando pouco a pouco. Segundo a última actualización de Medio Rural, o lume de Laxe pasou a formar un único incendio co declarado tamén na tarde donte na parroquia de Salto, en Vimianzo. O foco continúa activo, aínda que evoluciona favorablemente. A superficie afectada estímase provisionalmente en arredor de 165 hectáreas. No operativo de extinción participan 30 brigadas, 29 motobombas, 2 helicópteros e un avión. A Consellería le ante calquera indicio de incendio forestal, a cidadanía debe avisar ao teléfono gratuito 085. Foi realmente unha tarde moi activa no ceo, porque nas últimas 24 horas rexistráronse en Galicia máis de 5.700 raios e a merande parte deles contabilizáronse en tan só 3 horas, entre as 5 e as 8 da tarde. A zona de maior influencia foi, xa o poden comprobar aquí, en azul, no centro da comunidade, pero moi poucos puntos se libraron de que caese algún lóstrego. Lóstregos que provocaron incendios e tamén estragos. Ollo, un deles alcanzou unha igrexa en Pontedeva. Imos a tal en directo, que ocorreu? Andrea Otero. Pois, David, por sorte non houbo que lamentar danos persoais e materiais nesta igrexa de San Paio de Trado. Entre as 5 e as 6 da tarde caeu, como dicías, un raio aquí no campanario que houbo a parte da estrutura, a parte do cruceiro, o que lle afectou tamén o chan, a entrada da igrexa, onde tamén hai sepulturas. Os veciños levaron un bo susto, sobre todo polo ruido, e logo achegáronse ata aquí para ver o que acontecera, pero iso sí, ás 8 da tarde a misa puido realizarse con total normalidade, que como estabas comentando, onte en Galicia caeron máis de 5.000 raios e esta provincia de Ourense estivo en aviso amarelo por estas treboadas. A tronada sobresaltou onte á tarde os veciños de San Paio de Trado no concello ourensán de Pontedeva, na comarca de Celanova. E eran 2 estallazos que aquilo foi de medo. A muller case se me desmaia ali na cociña. Paz que estaba nunha casa enfrente, mirou vir o raio, todo describiu e mirar o impacto na torre. E mirou todo perfectamente como se estuvera en primeira fila. E despois o veciño máis cercano comentoume de que estaba dormindo unha siesta e que saltou no aire, con un ruido e que o calambrazo que deu saltou no aire. Un lóstrego impactou no campanario da igrexa de estilo barroco do século XVIII e derrubou a parte superior. As pedras caeron na contorna do templo, estragaron varias sepulturas e tamén danaron a vivenda lindeira. Caeu no tellado, rompeu a cruz, que pensamos que fora o campanario, pero en principio non foi o campanario, solamente foi a cruz e o arco da cruz. 4 da tarde empezou a tormenta. E despois, xa sobre as 5:30 ou 5, veu un gran estrondo. Se debeu dar contra as campanas e saliu directamente a fumeira para arriba, foi cando caiu. Non houbo que lamentar danos persoais, porque aunque a misa dos sábados adoitaba ser ás 6, esta tempada atrasaron ata as 8. E onte, despois de comprobar os estragos, celebraron a misa como estaba previsto. O que comezou como unha xornada solleira, mesmo de praia, rematou nun sálvese quen poida botando mando que fose para protexerse do trebón. Parasoles e toallas cambiaron por un día de tarefa. Aínda que algúns percabidos aínda non se desprenderan do paraugas. Imaxes da Coruña, de Sanxenxo ou de Carballo que mostran como en poucas horas Galicia pasou dun día de verán con calor abafante, os raios, os tronos e sobre todo a intensa chuvia. Tamén o pedrazo, con bolas dun tamaño máis que considerable.
E claro, con este panorama, as terrazas foron quedando baleiras no centro de Santiago. Os turistas recuperaron os chubasqueiros e o tráfico complicouse. Mesmo houbo que suspender algunhas actuacións do Gozo Fest. No Portamérica, en Portas, na provincia de Pontevedra, si actuaron todos os artistas a pesar do mal tempo. O peor foron as incidencias. Os viaxeiros deste tren non se libraron da chuvia. Para esta tarde hai aviso laranxa por tormentas na Mariña e aviso amarelo no resto da provincia de Lugo e no extremo norte da Coruña. E imos agora a Almería porque ali continúa posta toda a atención no incendio de Los Gallardos. Esta foi unha noite positiva e o lume xa se dá por estabilizado. Porén, calcinou máis de 7.000 hectáreas e seguen 8 persoas desaparecidas. Nuño Alonso, última hora. Efectivamente, David, as lapas quedaron controladas por mor da mellora das condicións meteorolóxicas paulatinamente dende a xornada de onte. Polo tanto, queda ese perímetro de máis de 40 kilómetros do lume acotado. Un perímetro, iso sí, sobre o que continuarán intervindo tanto efectivos da UME como do Infoca para refriar posibles puntos quentes e rematar de sufocar os focos que continúan activos. A evolución positiva do incendio de Los Gallardos en Almería permitiu dalo por estabilizado esta mañá. As hectáreas afectadas medraron ata 7.000, cun perímetro que supera os 40 kilómetros. Es el principio del fin, por así decirlo, de este terrorífico incendio que ha batido récord en cuanto a velocidad. Ahora toca seguir refrescando las zonas y seguir pendiente tamén de outras zonas. Descende así o nivel de emerxencia, pásase a situación 1, o que suporía a retirada da UME, pero a ministra de Defensa garantiu a súa permanencia mentre sexa necesario. Tanto ela como o presidente da Junta salientaron a coordinación entre administracións. La cooperación, la colaboración, la coordinación es sin duda alguna el instrumento más poderoso que tenemos. La mejor manifestación para poder ser eficaces, para poder ser solidarios, para responder a lo que la gente nos pide es la unidad, es trabajar todos conjuntamente. No momento máis crítico chegou a haber 500 efectivos e 32 medios aéreos traballando ao mesmo tempo. Os 5 feridos hospitalizados permanecen estables dentro da gravidade e confíase en que o balance de 12 falecidos non aumente. A Garda Civil traballa na súa identificación. Y esperamos, deseamos y confiamos que no aparezca, ¿no? Porque no creemos ya que haya posibilidad de que aparezca nuevos fallecidos. Hai 8 denuncias por desaparición, aínda que son 23 as persoas non localizadas, entre elas unha cidadá francesa e habería tamén varios británicos. Y se mantiene actualmente un dispositivo de rastreo, que tengo que decir que es un imponente dispositivo de rastreo, pues son 100 personas. En canto á investigación, mantense a hipótese inicial da caída dun cable de alta tensión. As 1000 persoas que permanecían desaloxadas das súas vivendas poderán retornar aos seus domicilios ao longo da xornada de onte. Segundo as autoridades, será un proceso pausado pero que confían que se complete durante esta xornada de domingo. Únese así a outras 600 que a última hora de onte podían retornar tamén aos seus fogares. Rematan así días complicados para todos eles, pero tamén marcados pola solidariedade veciñal. O incendio de Los Gallardos, ademais de deixar unha dúcia de vítimas, tamén obrigou a desaloxar unhas 1.500 persoas das súas vivendas que foron trasladadas ás instalacións municipais. Veciños que viron como as lapas rodeaban as súas vivendas e que tiveron o tempo xusto para fuxir, prácticamente co posto. He perdido todo. O sea, lo único que tengo ahora mismo es el coche, mi amiguete el perro, Homer, y lo que veis. Es todo lo que tengo en este mundo. A moitos veciños o lume colleunos fora das súas casas e cando tentaron volver para rescatar pertenzas ou as súas mascotas, atoparon os accesos cortados. Fue desde Mojácar, que hay un mirador donde vimos toda la sierra quemando y entonces ya quisimos volver a por el perro, pero ya no nos dejaron, la Guardia Civil había cerrado las carreteras. A sorte estivo desta vez con esta turista de Barcelona. Ha podido subir mi marido con protección civil y ya lo va a traer y ya estamos mejor. ¡Ay! ¿Ves? Ya saqué su perro. Cogerlo.
600 persoas puideron regresar onte aos seus fogares e tamén se levantaron as restricións para os 80 veciños do concello de Lubrín que estaban confinadas nas súas casas. Esta mañá o avance nos traballos de extinción do lume permitiu autorizar o regreso do resto de evacuados. Se autoriza el regreso de las 1000 personas que permanecían desalojadas. Ayer se autorizó la vuelta a sus casas de 600 vecinos, pero eso sí, ese regreso se va a hacer de manera escalonada, ¿no? Porque se tiene que hacer con todas las garantías. Entre mentres, a Garda Civil e as agrupacións de protección civil continúan batendo as zonas máis castigadas polo lume para verificar o estado dos animais que non puderon evacuarse e tamén o estado das vivendas, para tentar recuperar aos poucos unha amarga normalidade. Ben, cambiamos de asunto. En Ermua, o homenaxe do PP ao edil Miguel Ángel Blanco, asasinado por ETA hai 29 anos. Ali o PP comprometeuse a aclarar os 376 crimes impunes de ETA fronte á indignidade do sanchismo polos pactos con Bildu. La integridad pública comienza con no intercambiar votos por presos, es decir, votos en el Parlamento por beneficios penitenciarios. La integridad pública es incompatible con pactar con Bildu, con llevar a condenados por terrorismo en listas electorales. La integridad pública es lo contrario de lo que hace Pedro Sánchez, para el que todo vale, incluso los altos valores de la democracia. En o plano internacional, escala o conflito entre Estados Unidos e Irán cun novo intercambio de ataques. Washington bombardeou esta noite obxectivos iranianos despois de que a Garda Revolucionaria atacara un cargueiro con bandeira de Chipre no Estreito de Hormuz e anunciara o peche desta vía marítima estratégica ata novo aviso. Teherán respondeu lanzando mísiles e drons contra países da rexión que albergan bases militares estadounidenses como Xordania, Kuwait e Qatar. Asegura ademais que atacou un segundo buque que navegaba por Hormuz. Deste xeito afástase cada vez máis a posibilidade de recuperar o acordo asinado para reducir a tensión entre ambos os dous países. 2 mortos e 4 feridos nun tiroteo durante un festival en Toronto, no Canadá. O responsable dos disparos deuse a fuga. A policía continúa investigando os feitos. No festival, dedicado á música e aos bailes latinos, congregáranse milleiros de persoas. E cadáveres sin identificar, hospitais saturados e milleiros de feridos. Así a situación en Venezuela, que afronta unha situación sanitaria crítica tras os terremotos. Mentres, sucédense as vixilias e as homenaxes aos que perderon a vida na catástrofe. A dor percorre todos os recunchos dos lugares afectados. E a China mantén as alertas tras tocar terra o tifón Babi. Hai evacuadas case 2 millóns de persoas. Os pronósticos advirten de fortes chuvias e ventos. Este tifón deixou 17 mortos nas Filipinas e 134 feridos en Taiwán. E fíxense de volta a España que imaxe nos chega de Granada. As cámaras de seguridade gravan o asalto pistola en man nun salón de xogos. Os dous ladróns levaron 73.000 euros. A Garda Civil xa detivo un home de 63 anos como presunto autor deste roubo con violencia e intimidación con arma de fogo. Recuperaron parte dos cartos subtraídos. E un veleiro portugués encallou onte nunha zona de rochas da ría de Aldán. O barco recreativo navegaba á altura de Punta Couso, na parroquia do Ío, cando encallou. Ata a zona desprazouse a lancha de salvamento marítimo con base en Cangas, Salvamar Mirach, que puido comprobar que a tripulación se atopaba ben. E van ver agora como quedou esta noite unha casa de Ponteceso. Atendan. Un coche de gama alta deixou este enorme burato á altura do salón ao espetarse contra a casa e logo saiu rebotado uns 2 metros. Dentro dormían 4 persoas que afortunadamente resultaron ilesas. En cambio, os 4 ocupantes do vehículo resultaron feridos, 2 deles de carácter grave. Trasladáronos ao complexo hospitalario universitario da Coruña. En Vigo, 3 persoas resultaron feridas nun accidente con 3 coches implicados. Sucedeu ás 12:30 desta noite na Nacional 555, altura de Cabral. Foi un particular o que alertou o 112. Os ocupantes dos vehículos non tiveron que ser escarcerados, pero sí precisaron asistencia sanitaria e foron trasladados a un centro hospitalario da cidade olímpica. Ben, a Axencia de Doazón de Sangue fai un chamamento porque as reservas de algúns grupos atópanse realmente moi baixas. Especial atención facemos agora o cero positivo. Fíxense, porque se atopa en nivel vermello. Ollo, porque é o nivel máis baixo. Hai realmente pouca disponibilidade. Tamén en mínimos está o A positivo
e o cero negativo. No resto de grupos os niveis atópanse máis estables e con maior disponibilidade. Con todo, máis de 400 doazóns son precisas diariamente. É un acto moi sinxelo, xeneroso, que non custa nada e estamos, xa saben, agasallando vida. Por certo, que no QR que teñen na súa pantalla á dereita, aí teñen toda a información, deixámoslle uns segundos para que poidan escanealo, teñen todos os puntos onde se pode doar. Ben, e cada verán, e xa van 11, Cangas móvese pola ELA. A Asociación Galega de Afectados por esta doenza segue visibilizando unha enfermidade neurodegenerativa e sen cura que padecen en Galicia preto de 300 persoas, con algunhas delas estivo Raquel Gandoy. Mais aló dun evento que repite a súa estrutura, unha carreira, unha andaina e unha proba de natación no mar con fins solidarios, esta 11ª edición de Cangas móvese por a ELA tivo no seu recordo a Susana Seoane, unha das mulleres que en Galicia fixo máis pola visibilización desta enfermidade e que tras ser diagnosticada en 2021 faleceu este ano. Coa valentía e alegría que ela predicaba, a Asociación Galega de Afectados por a ELA segue loitando para recadar fondos que poidan axudar a soportar os gastos que implica esta doenza, sobre todo nos estados máis avanzados. Os gastos dun ano superan os 50.000 euros anuais e somente un 6% das familias poden facerlle fronte. Unha enfermidade de ricos, como dixo o gardameta Juan Carlos Unzué, que foi diagnosticado en 2020. Este evento anual na praia da Rodeira de Cangas, organizado por a Gaela, sempre conta coa presenza de enfermos diagnosticados de ELA en distintos estadios, para ensinar ao mundo como se vive cunha doenza incurable, onde o corpo deixa de moverse pero non a cabeza. Tatiana, de 33 anos, chega no coche da asociación, vende taboada de Lugo, leva 5 anos co diagnóstico, publica moito contido nas redes sociais. María leva 2 anos diagnosticada e é de Cangas. As dúas, Tatiana e María, apelan a necesidade de axudas públicas e a investigación da ciencia que un día poida curar ou frear o avance da ELA. Sueño con ello constantemente. Me encantaría que algún día llegue esa esperada noticia, por lo menos para evitar la evolución de la enfermedad. É unha enfermedade para ricos. Ou para escudriñarte hasta non poder máis. Porque é moi cara. E a sociedade non entende que o direito a vivir non debería de ser tan caro, sabes? O direito a ter unha vida digna non debería de ser tan caro nin tan problemático. Es angustioso el verte poco a poco que te vas minando y que la ciencia no avanza. Lo que necesitamos es que haya más investigación y que intenten buscar una solución, ¿no? Dicen que uno no se puede rendir y yo, vamos, estoy en eso, lo de prohibido rendirse siempre. Seguimos tener la lucha, tenemos que seguir consiguiendo productos de apoyo, tenemos que seguir acompañándonos, sobre todo acompañándonos. Desde a asociación tratamos de dar todo tipo de axuda, non solo de asesoramiento, sino de acompañamiento. En Galicia hai case 300 persoas diagnosticadas da enfermidade mortal e neurodegenerativa da ELA, a esclerose lateral amiotrófica. Se están pensando en ter piscina, van ter que agardar ata final de ano. Esa é a lista da garda para facerse cunha. As empresas que se dedican a instalalas non dan feito, iso que os prezos tamén subiron. Caprechou necesidade de dispor dunha piscina en propiedade foi de sempre unha aspiración para aqueles que dispoñían de espazo na leira, pero é que dende o confinamento as empresas que se dedican á construción destas estructuras experimentaron un aumento da demanda que se mantén na actualidade. Es verdad que sí que está aumentando desde la época COVID, sí que hubo un ligero aumento cada vez más y bueno, la verdad es que estamos desbordados. Esa demanda estáse traducindo en demoras de varios meses. De feito, as empresas dedicadas a estas estruturas teñen unha lista de espera dun ano para outro. Unha demanda que tamén cambiou con respecto a uns anos. Desde la época de COVID se nos solicitaba mucho gente mayor que quería reunir a las familias y a los nietos y a día de hoy ya cualquiera es un perfil apto para nosotros, sobre todo cuando se monta una casa nueva ya va de la mano de la piscina, pero sí que es verdad que nosotros el tipo de piscina que hacemos, bueno, pues es un
un perfil quizás medio alto. Malia a cercanía do litoral, son moitos os que apostan por unha piscina na súa propiedade, especialmente na Galicia interior e últimamente tamén nas cidades. E tamén estás a notar unha preocupación ambiental relacionada co consumo e a calidade da auga dos vasos. Hai que buscar sempre ofrecer el mejor producto, una calidad de filtración y sobre todo un asesoramiento desde nuestras instalaciones donde cuidemos el agua todo el año, ya que es un punto muy importante donde nos bañamos nosotros, se bañan nuestras familias y hay que cuidarlo para no tener que estar tirando esa agua constantemente. A demanda tamén soben os prezos, un 25% máis con respecto a antes da COVID. Dende 16.000 euros pódese desfrutar dunha piscina propia e dunha fantasía feita realidade. Pois estamos a falar de piscinas, en pleno verán e con altas temperaturas, pero xa é posible mercar, lotaría de Nadal. Os décimos xa están á venda, e malia que aínda faltan máis de 5 meses pro sorteo extraordinario, teñen a súa demanda. Manteñen o prezo de 20 euros e o que aumenta este ano son o número de series e os millóns de premios. Ben, ascenden a 2.870 millóns de euros. É o sorteo por excelencia. Empezamos fai unha semana e a afluencia é notable. Solemos comprar donde viajamos. Ahora en verano que vamos a Levante solemos comprar por allá y si en la autovía siempre compramos algún décimo. Xa sei que sale cedo por o ano pasado, pero éme totalmente indiferente. Pero bueno, está ben para xente que vende viaxe e quere coller lotería en algún punto. Igual aquí en Lugo la compramos más tarde, pero cuando nos movemos por ahí, como igual ya no volvemos hasta el año, pues aprovechamos. Se son amantes dos cabalos, a súa cita está en Silleda. Equina congrega máis de 300 de pura raza española, punto de encontro para criadores, afeccionados e profesionais deste animal. Case 300 cabalos de pura raza española participaron no concurso ecuestre celebrado esta fin de semana en Silleda. Exemplares de 150 ganderías dunha decena de países como México, Nicaragua e Costa Rica competiron en varias disciplinas. Tamén unha importante representación galega. Debutamos aquí unha potra de 2 anos, dunha llegua de Bélgica, llegua da Qualia España, a súa primeira salida en pista, 2 aniños, moi xovenciña, medalla de bronce, campeona de movimientos, moi contentos. Truxemos un semental que temos ahora mesmo destinado solo a cubrir con él, pero como era ao lado da casa do concurso, pues nos facía ilusión sacalo, quedou tamén medalla de bronce. Ahora mesmo acabamos de terminar de concursar con un potro nacido na casa do noso Ferro, fillo do cabalo que nos quedou medalla de bronce, que acaba de quedar medalla de plata. O prato forte é o concurso morfolóxico que valora a xenética e a funcionalidade dos cabalos e é puntuable para o campeonato internacional que se celebra en outono en Sevilla. O objetivo é puntuar o cabalo e ser campeón do concurso, pero evidentemente o objetivo final sempre é que a ganadería sea representada por un negocio de venta de exemplares e cría de exemplares. Ganadeiros moitos delos son por afición, pero evidentemente o objetivo é poder vender os exemplares. Unha ganadería é negocio, ao fin e ao cabo, non é simplemente afición, que tamén hai moita afición, porque este negocio sin afición non funciona. Esta 12ª edición de Equina incluiu o Campeonato Galego de Enganches, sesións informativas, unha proba de equitación de traballo e, por primeira vez, un concurso nacional de doma clásica. E xa saben que neste telexornal imos de troula. Así que viaxamos agora a Ortigueira porque ali remata hoxe unha nova edición do Festival do Mundo Celta. O evento reúne grupos de todo o mundo e fai gozar milleiros de persoas. Javier Santos, como están os folgos para esta última xornada? Pois o ambiente por aquí é un ambiente festivo, popular, internacional. Podemos dicir que hai xente chegada de todos os puntos da península e de fora dela para disfrutar deste festival. A organización di que alrededor de 100.000 persoas chegáronse ata este lugar ao longo destes 5 días e foi grazas ás actividades e tamén ás actuacións de grupos e formacións internacionais e tamén de aquí. Esta mañá as bandas de gaitas de Galicia, Asturias, Escocia e da Bretaña pasearon polas rúas da cidade para así poder desfrutar da música e esta tarde aínda quedan máis actividades para os máis pequenos e tamén 4 concertos máis. O de Anxo Lorenzo será ás 11 o que poña fin a esta 48ª edición do Festival de Folclore de Ortigueira, que xa é unha referencia en todo o mundo. É un dos eventos máis agradados do Festival de Ortigueira, o tradicional desfile de bandas de gaitas.
Sempre temos un gran número de agrupacións moi distintas, de distintos países das nacións celtas, como sempre, moi boa calidad e a xente ven con moitas ganas de tocar aquí a Ortigueira. Ademais da anfitrió, a Escola de Gaitas de Ortigueira, outras 10 agrupacións de Galicia, Asturias, Bretaña ou Escocia participaron no desfile das nacións celtas, que se celebra cada ano na xornada de clausura. Que estamos nun dos festivales máis importantes que hai en Galicia e, dende logo, estar aquí é unha oportunidade única e así vamos a intentar disfrutalo. Un ano máis, o festival converteu Ortigueira nunha das grandes referencias de Europa no ámbito da música folk. Que é unha cousa bonita e, polo menos, é algo que temos que é importante. Sí, por supuesto, todos los años es una experiencia increíble y hay que repetirla como tradición. Vimos la película Rondalla y ambientada mucho en la fiesta celta y bueno, nos emocionamos de tal manera que empezamos a movernos a buscar billetes y aquí estamos disfrutando, la verdad que es un espectáculo. A partir das 8 da tarde comezan os últimos concertos. A actuación do gaiteiro Anxo Lorenzo poñeralle fin a esta edición número 48 do festival, que desde o xoves reuniu en Ortigueira unhas 100.000 persoas. As rúas de Lugo son escenario e fonte de inspiración para os participantes do certame de pintura rápida. A cita xa vai pola edición número 26 e por unhas horas a cidade amurallada convértese nun museo ao aire libre. O estilo é libre e o lugar escollido para retratar Lugo tamén. Calquera recuncho se presta para este concurso que cada verán atrae á cidade a artistas de toda Galicia e tamén de fora. Es un concurso que tiene bastantes premios y ya digo que la belleza que tiene Lugo es impresionante, ¿no? Podes ir a cualquier sitio, las murallas, dentro, fuera. Eu non veño ca idea, sabes, de ir a tal sitio. Eu veño, busco e póñame... Así é máis fácil tamén. É outra forma de promocionar Lugo. Organízase sempre no verán e xa van 26 edicións. Permite promocionar a nosa cidade sacando arte de calquer recuncho, como sabedes, pola súa monumentalidade e pola enorme cantidade de patrimonio que temos na mesma. Algúns artistas son veteranos, outros veñen por vez primeira. Optan a premios que en total superan os 5.000 euros. Si la técnica es pintar a lo que se llama a la prima, o sea, a la primera de una sola mano, empezar en una jornada a hacerlo de una sola vez, pues entonces siempre favorece la rapidez. Yo hice Bellas Artes y bueno, pues le tengo un cariño especial porque es la ciudad de mis padres. Entonces, bueno, y porque siempre es una buena oportunidad, no sé, probarte a ti mismo y ver hasta dónde puedes llegar en 3 horas, y al final es como un examen. O gañador desta edición coñecerase a media tarde. Os cadros premiados en anteriores edicións están expostos no Museo Interactivo da Historia de Lugo. E máis opcións culturais para este domingo, imos ata Padrón para coñecer todos os detalles de Abrida Fiestra, toda unha xornada alrededor dunha das grandes das nosas letras. Laura Seijo estivo en Padrón. Sí, desde a media mañá e ata ben entrada a noite poderán desfrutar de diversas actividades culturais, música, contacontos, visitas guiadas polo Xardín de Rosalía e ata charlas sobre astronomía. Arranca así esta nova edición da Feira Rosaliana con actividades para todos os públicos. Na web poderán atopar información máis específica sobre os horarios e as zonas de aparcadoiro. En fin, un plan fantástico para pasar este segundo domingo de xullo e teñen en conta que o broche de ouro porao o grupo de Vacas. Abrida Fiestra, que quero ver o mar. Así despedía Rosalía a súa casa. Hoxe ábrense de novo portas e ventás para celebrar a súa obra. Representada en toda a xornada a través da música e, por suposto, das letras. Abrida Fiestra é máis que un festival. Abrímonos tamén ás manifestacións culturais do entorno, locais, como unha exposición de fotografías, como a música dun grupo moi noviño daqui de Dodro, Pecha Cancela. Temos literatura infantil, tamén temos actividades para os nenos, con xoguetes, con música, tamén con orquesta. É unha homenaxe arredor desta figura literaria que congrega profesionais de diversas esferas culturais en Padrón. Coñezcamos a Casa de Rosalía,
aquí e todo o que vai haber aquí, entón pensamos que imos a pasar unha xornada interesante. Unha exposición centrada no desenvolvemento dunha familia, nas diferentes etapas que pasan pois ao longo do tempo a través da familia como tal. Con conversas entre as xornalistas Ana Liste e Carmen Vidal e escritores como Manuel Rivas, Pepe Barro ou Anxo Sumai. Non faltará a música, o coro da Rá, o concerto de C Orquestra Pantasma e a actuación de Pecha a Cancela, entre outros. Remate da Festa das Letras porá o grupo de Vacas. Hai 7 concursantes que xa teñen o pase directo á final, pero a Televisión de Galicia, esta casa, segue a buscar o mellor talento. Para iso, cita esta noite ás 10. Antonio Garrido, María Mera e David Perdomo decidirán nun novo programa que concursante merece converterse no mellor talento de Galicia. Actuacións sorprendentes, emoción a flor de pel, e talentos do máis tradicionais. Mouchos, coruxas, sapos e bruxas! Lume! En plena recta final, todo pode pasar en Talentos Extraordinarios. Descúbreo a partir das 22 horas na Televisión de Galicia. Iso ás 10, pero antes, durante toda a tarde, temos cita cos compañeiros do Tarde Piaches. Silvia, que tedes preparado para hoxe? Pois, como sempre, David, temos moitas cousas, pero vou sintetizar. Falaremos, atentos todos os que pasan os 60 anos, porque falaremos de sexo. Pero dun sexo baixo a mirada moi científica, con expertos e con dúas testemunhas que pasan dos 70 anos. Vai ser moi entretido e, ademais, penso que moita xente pois verase identificada ou non. E, ademais, como agora hai tanta calor, pois falaremos dos atraguamentos, deses golpes de calor, como identificalos, e os nosos expertos dirán que facer dende o primeiro momento. Todo iso, David, e moitísimas máis cousas. Xa saben, a partir das 4 da tarde. E agora, antes de marchar, queremos amosarlles un dos concertos máis agardados no Monte do Goce. No Monte do Gozo, fíxense. É a música de Maroon 5 que fixo vibrar centos de persoas. A estrela internacional puxo en pé o Gozo Festival, cuxo público, tras seren suspendidas algunhas actuacións, precisaba dun empurrón e vaya se levou. Nina Chubia puido coa banda de pop rock que tocou os seus temas máis recoñecidos e o Gozo rematou entregado, claro. Concertazo. Ben, moitísimas grazas por estaren aí, por acompañárenos, e agora xa saben que o que tocan son os deportes e xa temos o cadro completo das semifinais do Mundial. Irene. Sí, a Argentina e Inglaterra vanse medir o vindeiro mércores na semifinal que faltaba por pecharse. A albiceleste eliminou a Suiza e Inglaterra desfíxose de Noruega. Nuns minutos vemos como foron eses partidos.